Sempre pregunto cal é a miña palabra favorita. Moi poucas veces atinan. Alumnos e alumnas como a vos din unha chea de palabras fermosas: amor, verso, poesía, libro, bico e un longo etcétera de vocábulos. Despois de escoitalos, sorrío e dígolles: a palabra que máis me gusta, que me emociona, é a palabra palabra. Fican algo desconcertados e explícolles que con esa fermosa palabra poden expresarse todos os sentimentos, actos e ideas que acaban de dicir e moitos máis. Recibín aí uns días o libriño 2017 Cuarta Festa das Palabras. A emoción que sentín tras lelo resulta difícil de explicar. Digo de cote que a escola non está para facer narradores nin poetas,
que a escola está para facer persoas que non se desenvolvan de costas a literatura, persoas que se acheguen a ela para gozar do que expresa, persoas, en definitiva, que amen a literatura. Ben, pois, tras ler todos estes textos da nosa festa das palabras, non me queda máis remedio que felicitar os equipos de dinamización lingüística dos centros educativos da Estrada, do Concello da Estrada, polo esforzo e os objetivos que se propuxeron. Objetivos todos eles totalmente acabados. Nestes textos hai moito amor á palabra, hai moita emoción poética e narrativa, hai moito agarimo condensado nos escritos, hai moitas lecturas detrás, hai moito labor ben feito detrás destas preciosas mostras, hai moita beleza, moita delicadeza, moita observación nelas. Os mediadores e mediadoras fixeron un traballo extraordinario, un traballo que loce, e o que é máis importante, un traballo que deixa pegada. Parabéns a eles e a elas, parabéns a todos vós. Meus prezados afillados e afilladas, na vosa actitude positiva está a esperanza de que a normalización do galego sexa un feito. Os idiomas precisan da palabra oral. En galego temos proxectos sólidos, unha literatura excepcional e outras cousas, pero as cousas non vos son doadas. Para que o galego se instale nesta sociedade tan complexa, precisamos que se fale, que non se substitúa, que teña prestixio. E sodes vós, os rapaces e rapazas de hoxe, os que podedes coller o temón da dignidade lingüística. Non esquezades o moito que nos xogamos. Escribides de maravilla. Falade un día sí e outro tamén na nosa lingua. Sentide nela. Vivide con ela. Volvo a felicitarvos polos vosos traballos literarios. Sodes un orgullo para a nosa cultura. Representades o mellor da comunidade escolar a que pertencedes. Seguide a escribir. Seguide a ler. Seguide tendo os ollos abertos, os oídos atentos, para saber o que ocorre alrededor de vos. A vida, todo o que vos rodea e conmove, e as lecturas inteligentes que fagades, serán a fonte onde debades beber para seguir medrando literariamente ao tempo que crecedes como persoas. Non permitades que vos rouben e que nos rouben as palabras. Son nosas, alfaias prezadas de cada un de nós. O poeta Bernardino Graña dixo en un poema nunha ocasión: o vento levou follas e palabras, levou rumor e ruido. Eu tomei estes versos e fixen a miña homenaxe particular a esas palabras que ás veces nos rouban os malos ventos que sopran de mil maneiras. Daquela eu escribín: que as traia de novo, que quero berralas, que quero dicilas ben forte as palabras. Levounas o vento a cambio de nada, deixoulle unhas follas, rumores, morralla. Palabras fermosas, palabras gastadas, palabras, palabras no vento foaban. Coa palabra na man, no corazón, na esperanza como a ser humano, envío vos picos e versos e palabras para que ende xa máis as leve o vento. Que permanezan sempre con vos, que permanezan sempre con nós. Precisámola. Moitas gracias. Vento ferido.
foron as escollidas este ano para formar parte dos microrelatos e micropoemas que serve de homenaxe ao autor ao que se dedica este ano ás letras galegas, Carlos Casares. Sempre, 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 e ainda así pareceme pouco. Maravilloso micropoema, Adrián. Xa, seguro que prefires os nosos convidados. Pois sí, así que comezamos xa coa entrega dos premios aos mellores traballos. Comezaremos cos premiados na sección de micropoemas. Solicitamos a presenza no escenario de María Gómez López, xefa de estudos do CEI Pérez Biondi, e María Isaura Tato Carvajales, mestra dese mesmo centro, para entregaren os premios da categoría A1, correspondentes ao primeiro ciclo de primaria. Os gañadores e gañadoras son... Estela Rieira Vázquez, de segundo de primaria, do CEI Pérez Biondi. Julia Canicova Festoso, de primeiro de primaria, do CEI Plurilingüe Ocas. Manuela Rey Serrano, de segundo de primaria, do CEI Villar Paraná. Bruno López Otero, de segundo de primaria, do CEI Cabada Vázquez. Noa Cabaleiro Ribadulla, de segundo de primaria, do CEI Ofoxo. Iago Durán Sueiro, de segundo de primaria, do CEI Figueroa. Lucas Castedo Francisco, de segundo de primaria, do CPR Plurilingüe Nosa Señora do Lourdes. Premios da categoría A2 correspondentes ao segundo ciclo de primaria serán entregados por María Sanciao, coordinadora do equipo de dinamización da lingua galega do CEI Ofoxo, e por Paula Ribadulla, representante da AMPA Lepín. Os premiados e premiadas son Marcela Torrado Torres, de cuarto de primaria do CEI Pérez Biondi. Taira Iglesias Espiño, de cuarto de primaria do CEI Plurilingüe Oca. Daniel Míguez García, de cuarto de primaria do CEI Villar Paramá. Carlota Louro Vieites, de terceiro de primaria do CEI Cabada Vázquez. Anxo Vivian Clemente, de terceiro de primaria do CEI Refuxo. Lea Rodríguez Ríos, de terceiro de primaria do CEI Figueiroa. Pablo García Fernández, de terceiro de primaria do CPR Plurilingüe Nosa Señora de Lourdes. Sánchez Mourinho, de sexto de primaria do CEI Plurilingüe Oca. Hilario Ribeiro Velasco, de quinto de primaria do CEI Villar Paramá. Iba Lajoal, de quinto de primaria do CEI Cabada Vázquez. Xosé Mario Sanciao Duente, de quinto de primaria do CEI Ofoxo. Darío Blanco Ruzo, de quinto de primaria do CEI Figueiroa. E Natalia Fuentes Mosquera, de sexto de primaria do CPR Plurilingüe Nosa Señora dos Lourdes.
Deixámonos agora unha nova intervención do coro do Vía Santón Losada. Está dirixido por Chelo Millán Varela, profesora de música e integrado por alumnos e profesorado do centro. Xa levan un par de anos dando guerra, participando en intercambios musicais. E mesmo chegaron a actuar na Radio Galega. Un forte aplauso para recibir.
Adiós, adiós sonos, adiós descansos pequeños, adiós vista dos soñadores, algún día nos veremos. Miña vida, miña terra, terra donde eu soñei, terra que quero darte entre versos que cantei. Ríos, campos, pinares e metáforas crei, baixadiños que coidei, casiño onde me criei, puño das estrofas que eu formei. Noites claras, baixo as estrelas onde descansei, personificacións tripadoras da iglesiña que nos devora. A muller das ribeiras que oye dei amor, escondidos entre un milla, adiós para sempre, adiós. Adiós bicos, adiós en ti, deixa a casa onde nací, deixa a aldea onde viví, chorando por amores que non vi, chorando por amores que non vi. Deixo amigos por amar, deixo campo por mar, deixo todo o que quero, que pudera non deixar, que pudera non deixar. Amarte a ti, maldecado, alma que ne miña, corazón prestado, que soca miña, un sentimento desdichado, que soca miña, un sentimento desdichado. Adiós amores, adiós sonos, adiós descansos pequeños, adiós digo vos meus irmãos, algún día volveremos. Miña vida, miña terra, terra donde eu soñei, terra que quero darte entre versos que recitei. Ríos, campos, pinares, sementáforas, crei, caixariños, dedo vento, casiño onde me criei, puño das estrofas, dos bellos tempos, noites claras, baixas estrelas, onde descansei, personificacións tripadoras, da iglesiña que nos devora. Muller das ribeiras que oye dei amor, escondidos entre un milla, adiós para sempre, adiós. Adiós bicos, adiós en ti, deixa a casa onde nací, deixa a aldea onde viví, chorando por amor que non sentí, chorando por amor que non sentí. Deixa amigos por amar, deixa o campo por mar, deixa atrás todo o que quero, que pudera non deixar, que pudera non deixar. Mata a ti, maldecada alma que me miña, corazón prestado, que soca miña, un sentimento desdichado, que soca miña, un sentimento desdichado. Adiós amores, adiós sonos, adiós descansos pequenos, adiós digo cos meus irmãos, algún día nos veremos. Miña vida, miña terra, terra donde eu soñei, terra que quero tanto entre versos que recitei. Ríos, campos, pinares, sementáforas, crei, baixariños que coidei, casiño onde me criei, puño das estrofas, dos bellos tempos, noites claras, baixas estrelas onde descansei. Adiós amores, adiós sonos, adiós descansos pequenos, adiós vista dos soñadores, algún día nos veremos. Miña vida, miña terra, terra donde eu soñei, terra que quero tanto entre versos que recitei, terra que sempre foi fiel a mí, terra que nunca soube como iba a ir. Así vou eu camiñando pola vida, sei que sou mellor cando estou xunto a ti, cando estou xunto a ti.
Premios da categoría A2 correspondentes ao segundo ciclo de primaria serán entregados por Antonio Barros Araújo, coordinador do equipo de dinamización da lingua galega, e María Victoria Herrera, Herrera Taboada, coordinadora da biblioteca, ambos do CEIP Cabada Banca. Os gañadores e gañadoras son Carla Campos Valcárcel, de terceiro de primaria do CEIP Pere Biondi, Mateo Fernández de Ozao, de cuarto de primaria do CEIP Plurilingüe Oca, Uxía Seoane Duro, de cuarto de primaria do CEIP Virar Paramán, Rodrigo Folgar Pereiras, de terceiro de primaria do CEIP Cabada Vázquez, Cibrán Bernárdez Penide, de cuarto de primaria do CEIP Foxo, Icíar Barcala Iglesias, de terceiro de primaria do CEIP Figueiroa, Valeria Fernández Lustres, de cuarto de primaria do CPR Plurilingüe Nosa Señora de Lourdes. As encargadas de entregar os premios da categoría B2 correspondentes
A terceira e cuarto de ESO e da categoría C, correspondente a bacharelato e ciclos formativos, son Carmen Dieguez González, profesora responsable da Biblioteca do IES Antón Losada, e Chelo Millán Varela, profesora e directora do Colo deste instituto. Os premiados e premiadas son Manuel Pérez Domínguez, de cuarto de ESO do CPR Plurilingüe de Nosa Señora de Lourdes, y Tía Diego Rey, de cuarto de ESO do IES número 1, Andrea González Pereira, de cuarto de ESO do IES García Barros, David Álvarez Calvo, de terceiro de ESO do IES Antón Losada, Nicolás Lunda Puente, de primeiro de bacharelato do IES García Barros, Elena Bernández Neira, de segundo bacharelato do IES Antón Losada. Chegamos ao final da festa das palabras. E non queremos que remate o acto sen agradecer a todas as persoas que participaron neste proxecto o seu traballo. Sobre todo ao alumnado que participou no concurso, mas tamén ao profesorado e todos aqueles e aquelas que fixeron posible a realización deste acto e a edición do libro que recolle os poemas e os relatos premiados. Por iso solicitamos a presenza no escenario para agradecerlle de maneira especial a súa colaboración cun pequeno agasallo a Antonio García Teixeiro, para o padriño desta festa, Rosa de Cabanas, a responsable dos fermosos deseños do libro, marcapáxinas, cartel e camisetas, Chelo Millán Varela, directora do coro do IES Antón Losada, e Amalia Goldán Fora, concelleira de educación do Concello da Estrada, que un ano máis deu apoio e financiamento a este proxecto. A entrega de agasallos será realizada por María Tazo Carvajales e Antonio Barros Araújo. Moi boas noites a todos. Eu queria agradecerte a súa presenza aquí esta noite para celebrar esta cuarta Festa das Palabras e agradecerte tamén a todos e a todas aquelas, como moi ben dixeron os presentadores,
que fixeron posible a realización deste acto tan entrañable, e a todos e a todas que animaron o seu produciño de area para conseguilo. Bueno, chegados a este punto, direivos que a miña avoa, cando quería dicir algo en un desvelar que dixera a información, decía: dixo un paxariño, neste caso non foi un paxariño, senón o concurso xeral de traslados, e nos dixo que o compañero Lourenzo, despois de 30 anos na estrada, pois vaise a Tabas de Santiago. Desde os equipos de dinamización da lingua de todos os centros do concello, queremos agradecerle o seu traballo neste equipo de Dinamiza Estrada e desexarlle moita sorte ali a donde vaya, que seguro que vaya a traballar pola lingua con ánimo e esforzo. Lourenzo, solicitamos a túa presencia no escenario.
Pregúntame se podes.
felicidade e a Mariz Gonzalo. A irmandade entre as persoas. Imagina toda a xente. Podes dicir que son un soñador, mas non son o único. Espero que algún día te unas a nosa.